Hoxe asistimos á tradicional peregrinación de maiores ao Santuario dos Milagros. Alí o director xeral de Maiores e Atención Sociosanitaria, Antón Acevedo, puxo en valor a dedicación e compromiso da Fundación San Rosendo coa atención ás persoas de máis idade. As máis de 4 décadas da traxectoria da Fundación fan dela unha entidade de referencia no ámbito dos coidados en toda Galicia e en especial na provincia de Ourense. Máis de 500 persoas, entre persoal e usuarios de diferentes centros da Fundación, participaban nesta xornada de convivencia. Pola mañá visitaron o Santuario dos Milagros e despois asistiron a unha representación teatral a cargo de residentes no Centro dos Milagros e participaron nun chantar de confraternidade. Lo que vamos a hacer hoy es una actuación musical donde vamos a juntar varias actuaciones de los diferentes talleres que hacemos a lo largo del año. Contamos este año también con el apoyo de los usuarios y usuarias de la residencia de Maceda en el coro y nada, es una actuación que hacemos todos los años por la celebración de los milagros. Artur é un dos mozos que se subiu ao escenario e usuario da residencia, entre as súas aficións a patinaxe. Pues mira, me gusta pasear, hacer deporte, por ejemplo, como fútbol, rugby, baloncesto, patines. Así que subiu en patins. Foi unha xornada que pasaron todos en familia e para que levan traballando moito tempo. O aplauso do público, o seu premio.